castañas como estas. Non chasquero, non chasquero, non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, que me cheiran a chamosco. Santo que estás no canizo, bota castañas abaixo, que aunque non teño mandil, apaño chas no refaixo. Indo polo souto abaixo, atopei un ouriciño. Tres castañiñas me deu para ti, meu queridiño. A castaña no ourizo cría moita gravidade, fai como os mozos solteiros criados na liberdade. No magosto contábanse adivinhas como unha cousiña cousa criada no monte, enxoita na casa e cómese sin tasa. Refáns coma. A castaña no agosto quere arder e no setembro beber. Temperai a castaña, que por setembro regaña. A castaña e os besugo no febreiro non ten zugo. Castaña que está no camiño e do veciño. Rosalía de Castro na súa obra adícalle poemas os zonchos. Has de cantar que che hei dar zonchos. Has de cantar que che hei dar moitos. Outro escritor noso, chamado Ángel Fole, no seu libro titulado Terra Brava, dicía: o Xan de Brais, o Vicentiño de Feituxe e máis eu, estábamos a comer un magosto. E veña de mougar bullóns e de pasar o xarrote. Maiormente, presa non tiñamos ningún, pois todos rematáramos o noso labor. Neste parágrafo fai alusión a que case sempre coincide coa época do magosto. A razas pola que o viño novo se saca das cubas e xa está listo para comer coas castañas asadas.